Moi boa xente, que tal, como estades? Novo vídeo en Non Vale Furar. Parón internacional, e nós non tivemos outra idea que crear a nosa selección galega, a nosa irmandiña, que ver se sería capaz de clasificarse para un mundial. Seguro que sí. Palabras maiores, pero aquí estamos confiantes en que sí. Imos facelo o noso equipo. Home, por suposto. Porque non hai tempo xa para ir a Estados Unidos, Se non íbamos. Entramos, dentro do vídeo. O vídeo vai consistir en primeiro o vídeo, non un nome que se está perdendo. Estáse perdendo, un nome moi entrañable o vídeo. De emperador romano, Poucos o vídeos coñezo eu. No, de emperador no, Emperador. De escritor, ¿no? O vídeo... Bueno, o vídeo mau gusto. O que ia dicindo Eros López, o que ia dicindo é que imos facer primeiro de todo a nosa convocatoria de 26 futbolistas que irán, nesta lista hacia o Mundial. Despois faremos o noso 11 inicial co noso correspondente esquema. Falaremos tamén de que adestradores poden coller esta selección. E despois debateremos se podería estar esta selección nun Mundial. Hai que recordar, moi importante, que a selección galega, o último partido que xogou foi o 31 de maio de 2024. E o seleccionador era Diego Martínez. Queredes recordar o equipo que levou a ese partido contra Panamá? Perdimos. A selección foi a seguinte: Iván Villar, Fran Vieites, Álvaro Ratón, Kevin Vázquez, Johnny Otto, Germán Nóvoa, Carlos Domínguez, Lucas Taibo, Quique Fornos, Álvaro Carreras, Hugo Bueno, Álvaro Lemos, Miguel Loureiro, Diego Villares, Alex López, Hugo Sotelo, Iker Losada, Ever Pena, Manu Justo, Miguel Rodríguez, Lucas Pérez e Iago Aspas. Moita mellor a nosa, realmente. Moita defensa, o noso penso que vai ser mellor. Imos con... A ver, o único que está claro é que o único que non podemos levar é a Alex López. Sí, está retirado. Correcto. Efectivamente. Pois imos con a nosa selección. Así que, sen máis dilación, que vos parece se empezamos pola primeira línea, polos porteiros. Que temos por aí? Pois, a verdade que é unha liña, posiblemente a liña máis floxa. Correcto. Da nosa irmandiña. Porque non hai demasiados porteiros xogando en primeiro nivel. E nós aquí temos apuntados a varios como posibles candidatos para ir convocados. Temos a Fran Vieites, a Rubén Blanco, a Villar, actual xogador do Marsella, Rubén Blanco. Correcto, que non está prácticamente xogando, pero sí, tamén, como sempre, como os seus problemas con as lesións. A Villar, Álvaro Ratón e a Diego tamén. Diego García do Arenteiro. Que, bueno, pensamos que tampouco está tan aleixado do nivel dos outros candidatos. Entendo que temos que escoller a 3 futbolistas entre estes gardametas. Con que nos quedamos, Mou? A ver, temos claro con que nos quedamos. Eu creo que Fran Vieites e Rubén Blanco, eu creo que por nivel teñen que estar. Son seguros. Sí, e despois tivemos moitas dúbidas, pero quixemos darlle a oportunidade a Diego García como terceiro porteiro para facer vestiario, e tamén porque ten un gran xogo de pés que falaremos despois do noso... Pero se é para facer vestiario, que máis che dá como xoga cos pés? Pois porque pode entrar tamén, pero é unha para os rondos, non? Para os rondos. Claro, para os adestramentos, está moi ben. Diego García, terceiro porteiro desta selección. É dicir, é unha medida castigar a Villar, un pouco. Sí, arriscada, pero bueno, non está tendo suficientes minutos. Os que tivo tampouco, bueno, outro día non xogou mal, pero Zagreb non tuvo moito traballo, pero tampouco estivo mal, pero bueno. 2 porterías a 0 de Villar, Pero bueno, dámoslle confianza. Sí. Fran Vieites está no Leicester, Rubén Blanco sen moitos minutos no Marsella, pero confiamos na súa calidade. E, por último, Diego García do Arenteiro. Pasamos á segunda línea, os defensas. Neste caso creo que seleccionamos cantos defensas? 8 defensas. A verdade é que é unha posición moi difícil porque hai xogadores, vou vos decir un pouco a gran lista que temos: Johnny Otto, Carlos Domínguez, Javi Rodríguez, Dani Barcia, Trilli, Álvaro Carreras, Guille Bueno, Hugo Bueno, Pablo Insua, Sergio Carreira, Pampín, Andrés Castrín, Gael Alonso, Lucas Vázquez, Angeliño. É que se me caen os nomes. Sí, hai moitísimos. Quique Fornos. Hai moitos, pero hai moi poucos centrales. David Costas. Moi poucos centrais puros ao final. Hai xogadores importantes de banda, su Carreira, Johnny, Angeliño, Álvaro Carreras. Pero os centrales flexamos un pouco. O overbooking do lateral izquierdo é unha cousa moi seria. Sí, por eso nós despois comentaremos o esquema que imos empregar,
que se adapta tamén a que un lateral esquerdo pode xogar de central. Despois veremos quen é, pero bueno, que 8 futbolistas defensores pillamos para aquí? Porque creo que pode haber cambios, Pode haber cambios. Eu en principio tiñamos estes nomes: Álvaro Carreras, Angeliño, Javi Rodríguez, Joel Lago, Dani Barcia, Andrés Castrín, Carreira e Lucas Vázquez. Moi ben, eu faría un pequeno cambio. Eu faría dous. Moi claros, aparte. A ver, contanos. Eu cargaría a Joel Lago e a Dani Barcia e metería a Hugo Bueno e a Johnny. O sea, cargas os centrais. Sí. É que hai que, pero Hugo, É que, claro. É que Dani Barcia é central zurdo. Porque, bueno, Johnny pode xogar a central, Carreras pode xogar a central, Javi Rodríguez é central, Eu cargome a... Castrín é central. O sea, eu creo que Dani Barcia e Joel Lago non me parece que teñan nivel para... para mí min ten menos nivel que os outros. Para min, Dani Barcia Loureiro igual. Loureiro. Antes de meter a Barcia metía a Loureiro. Loureiro, é que de feito Loureiro ten que entrar nesta selección agora mesmo por diante de Dani Barcia. Por diante de Joel Lago. E por diante de Dani Barcia. Eu que Joel Lago é o típico central que nese partido importante nunha clasificación que che ven Lewandowski ou che ven Haaland que queres sacalo de quicio, queres marcalo, queres darlle de hostias, necesitas a Joel Lago. Acaba de pasar pola miña cabeza un Galicia-Noruega así. Sí, señor, mira, pois eu, sinceramente, anda moi fino, gústame moito Gael Alonso, gústame moito David Costas, que está Costas, que está en primeira división. Gustache David Costas? Sí, porque está en primeira, é importante, é capitán do Oviedo, un dos capitáns. Sí. Eu metería o diante, sorpréndeme. Quitaría tamén a Joel Lago e a Dani Barcia e metería a Loureiro e a, xa vos digo, a Johnny, por exemplo, que non a min Johnny xa lo fora parece unha aberración. Eu faría eses cambios. Mira que me gusta, por exemplo, pero... Gael Alonso está moi ben en Parte segunda. do xogador para xogar central tamén, na selección española era central, Sí, sí. No Celta, nos categorías inferiores era central. Johnny Eu a Johnny non o metería. Eu a Johnny non o vexo. Pero si titular en primeira división, metería o fixo, Si era titular. Pareceme penso que ten que ser titular na selección, de feito. Nos meteríamos titular. Eu creo que ten que ser titular. Vale, de carrileiro, que hemos xogar con carrileiros, e vale tamén de central. É que eu non metería titular a Johnny. É que o meu titular é Carreira. Ti non meterías a Johnny no equipo? Por Lucas Vázquez ao mellor mo penso, pero por Carreira non. O sea, Carreira para min é titular indiscutible nesta selección. Eu sí, eu tamén, sin duda, pero vamos. Eu podo... para min é un dos fixos da defensa. Podo estar disposto a, se non queredes, metemos a outro, pero quitamos fijo a Joel Lago e a Dani Barcia para meter a Loureiro e a outro. Eu metería a Loureiro por Joel Lago e Dani Barcia iría convocado. Eu Dani Barcia tinha cargado. É que Dani Barcia... Eu cargo a Barcia. É que aparte se tes a Loureiro porque queres a Barcia. Ademais é outro zurdo é que un xa perfil temos diestro e Barcia é un perfil zurdo. Pero temos xa carreiras aí para xogar, temos moito... Está Castrín tamén, Intentar doblar un pouco as posicións, non? Supoño. Pois eso. E además, si temos un esquema de 3 centrales, hai que pillar centrales. Só pode xogar central, Johnny Otto xogache de central e de a ver, lateral. Eu compro vos cambiar a Barcia. Vamos a ver, pero comparar a Barcia con Johnny Otto. Eu comparo, Barcia ten moito futuro. É presente. Pero ahora mismo non está sendo titular. Eu a Barcia o mellor... A mí pareceme outras cousas. Dani Barcia non está sendo titular nos últimos 3 partidos. Hai un mes era titular sempre, o Deportivo iba líder da segunda división e Dani Barcia era o mellor central do equipo. Entonces, bueno, tranquilidade. Loureiro ahora mismo é o mellor. Eu o troco de Barcia o mellor volo compro por Carlos Domínguez ou por Manu Fernández, pero por ser centrales. Para eso deixamos a Joel Lago, pero temos a David Costas en primeira división. Temos a Gael Alonso en bo nivel en segunda. Moi bo nivel, moi bo xogador Gael. Moi bo xogador Gael. En primeira. Que bueno, Diego Pampín sería xa un lateral esquerdo, claro. Me gusta menos. É que Diego Pampín ten o obstáculo de que Hugo Novoa vale de carrileiro tamén, está no Mirandés, pero hai moito nivel. Eu antes meto xa Hugo Bueno, Bueno, Hugo Novoa. Claro, pero no lateral esquerdo xa temos moito overbooking. Entón, quédanos Javi Rodríguez, Carreras, Angeliño, Andrés Castrín, Miguel Loureiro. Que máis? Lucas Vázquez. Temos tamén a Carreira. Está xogando Lucas Vázquez. No Leverkusen. Carreira, que pode ser entre os dous os titulares nese carril dereito. Sí. Que nos queda? Dani Barcia. Johnny. Dani Barcia. É como tería Johnny, o sea, non lo valo por Dani Barcia ou Johnny? Dani Barcia ou Johnny, decidido.
Dani Barcia. Ti Dani Barcia, ti Johnny, Johnny. pero con unha diferencia abismal aparte. Evidentemente ten máis futuro Dani Barcia. Eu digo... É presente. Pero vamos a ver, Dani Barcia está en segunda, nunca Presente chegou en non, primeira división. Como vai ser máis presente de Dani Barcia Está que sendo Johnny? suplente en segunda, non sei, home, Johnny é titularísimo en primeira. Titularísimo con Coudet. É que? Que Dani Barcia máis non polivalente, está ao mismo nivel que máis Johnny Otto. polivalente, máis experiencia. Por que non está está en ao mesmo primeira, nivel? outro en segunda. Eu voto Johnny Otto tamén. Por que non está ao mesmo nivel que Johnny Otto? Porque xoga unha división por baixo. Porque non está sendo nin titular ahora mismo. É que máis polivalente, máis experiencia, está sendo a un Rubén nivel... Blanco leva sin xogar 2 A ver, anos. Non é o mismo xogar contra Mbappé que xogar contra un E ademais contra pasa un outro Tibet. cousa. Eu creo que hai, o sea, Dani Barcia é un tío que é moi talentoso, cos na saída do balón e tal. Eu creo que eso xa temos bastante poder. Bueno, Estou pois de acordo. logo na regla de 3 esta que acabamos de asentar non se convocan xogadores de segunda división, porque Non é o por mismo- eso, estamos convocando a Loureiro, imos non convocar é- a Villares, non imos é o convocar mismo, a Mella. non é o mismo xogar contra Mbappé que xogar contra un Tiberos. Sí, claro. Neste caso, ao comparar a Johnny Otto Con moito Dani cariño Barcia. en Tiberos, A ver, sempre no Villarreal B. Desempata. Johnny Otto, Dani Barcia. Joel Lago. Vale, perfecto. Entón, Johnny Otto convocado. Isto é democracia. Dimito. É democracia. Do Johnny meu- do Otto meu cargo na selección. entra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 defensores que temos e pasamos ao medio do campo onde tamén hai moito nivel. Quen hai por aí, rapaces? Os Isto é, eu creo que é a zona forte, de Sí, selección. Sí. A ver, lee por aí, Vieito, quen temos? Pois temos por aquí metidos, temos a Hugo Sotelo na prelista, Hugo Sotelo, Santi Comesaña, Gabri Veiga, Brais Méndez, Nico González, Damián Rodríguez, Diego Villares, Denis Suárez, Badjetic, Bicho, Miguel Román, Dro Fernández, Mario Cantero, Iker Losada, Dani Rodríguez. Rubén López, que máis? Hai- Stefan Badjetic, xa o dixeche. Hai para dar e tomar aquí, Moito nivel. Hugo Rama, que estás en equipo. Sí, a idea... A ver, se os poñemos non paramos de dicir. Sí. Sí. A idea é convocar a 7. 7 futbolistas. 7 futbolistas, mirar un pouco que este, bueno, así algún xogador algo máis ofensivo, outro algún Perfil, máis sobre todo, ofensivo, distinto Quizáis perfil, 4 vale. mediocentros puros, quizáis. O que temos aquí apuntado, en principio, os 7 convocados, os 7 elixidos van a ser Hugo Sotelo, Santi Comesaña, Gabri Veiga, Brais Méndez, Nico González, Damián Rodríguez e Diego Villares. Pode haber cambios aquí, Sí. seguramente haxe algún. Sí, a trampiña que queremos facer é coller un dos atacantes que non metimos e quitar un medio centro do equipo. Ese é o problema. Eu quero meter a Dro, tío. Claro, o tema era meter a Dro. Eu deixaría así. Ti deixarías así? Eu sí. Eu creo que Dro dá moita polivalencia, pode xogar arriba, pode... É un perfil máis ofensivo, sí que no centro de campo creo que temos demasiado perfil de Sí. equilibrio, creación en primeira fase, pero que falta o mellor alguén que rompa un pouco. E creo que Dro... Gabri Veiga, Gabriel Brais Brais Méndez. Méndez. Hugo E xa está. Sotelo mismo. E xa está, porque E xa Hugo é está. máis de... Hugo tira para arriba. Hugo ten esa fama de que é Pero- pivote pero- defensivo, pero non é? Hugo Sotelo tira para arriba, é non máis- No, pivote defensivo está claro. É máis non. creador ao mellor en primeira fase. Eu creo que Dro pode dar máis Un no talento último diferente, tercio. non un media Sí. punta máis... Pode ser. Bueno, pois non sei, eu o que vería, para min, sendo moi bo futbolista, se queredes meter a Dro, un futbolista máis ofensivo, eu quitaría, neste caso, a Damián. Porque a dúbida está entre Damián e Villares, dende o meu punto de vista, e prefiro a Villares. Porque xoga en segunda división Non. e non é o mismo xogar contra un Tiberos que Mbappé. No. Aquí, no medio do campo non se nota tanto. Eu, esas o cousas. meu, Madre de Dios. O meu voto de quen teño que manter está aquí, que é unha carta de Damián Rodríguez. Bo xogador, Mantemos a Damián. Eu deixaría así. O sea, eu a Dro non o meto que... Ainda é moi novo, non? Eu Joder, o quito tipo que leva un partido e medio co Barça. Sí. É Pero- que, vamos a ver, eu que sei, os Pero outros, ten Damián leva non sei 18 cantos anos leva varios anos en primeira. Villares é o capitán do Depor. Villares é o capitán do Depor, leva non sei, ten, bueno, e os outros xa non. É que eu non- hai que falar, sabes que Brais vos digo? Méndez, Eu Gabri non Veiga, quitaba un sabe. centrocampista para meter a Dro, sino que ao mellor quitaba un atacante para meter a Dro. Vale, mira, Mira, eu antes de meter a Dro, ainda digo máis, que non o faría, xa, porque eu deixaría así, pero antes de meter a Dro, ainda meto a Denis. Hai que Losada máis ben. Bueno, Ah, Dani. Non están tendo os dous moito... Va, Denis está xogando, Denis sí, Denis sí. Denis non está xogando, ben. Eu deixaba así tamén. Pero eu deixaría así. Eu guardaría a Dro por si as moscas. Vale.
Vale, Hugo Sotelo, Santi Comesaña, Gabri Veiga, Brais Méndez, Nico González, Damián Rodríguez e Diego Villares. É moito nivel, 7 mediocampistas de É unha moito nivel. animalada, É unha animalada, E imos ca parte de diante, imos cos dianteiros onde temos 8 seleccionados de primeiras que son Iago Aspas, Borja Iglesias, Pablo Durán, David Mella, Hugo Álvarez, Lautaro de León, Iago Santiago e Luis Chacón. Despois temos tamén a José Lomato, Miguel Rodríguez, Manu Justo, Antón Escobar, Jorge González, Lucas Pérez, que estás en equipo e non o imos convocar, xa volo adianto, non? Ni de coña. Queres convocar a Lucas Pérez, mo? No. É que mirachesme fatal, tío. Pois Mira, nada, aquí ao mellor cargámonos a Lautaro, non? Un cambio. Eu diría el Lautaro... Pero para meter outro, decides, para ter 8. Eu para meter a Dro. Para meter a Para meter a Dro ou para meter a outro dianteiro, Miguel Rodríguez ou... A única duda que teño é Miguel Rodríguez. Eu a Dro non o metería de momento. Eu, a única dúda, a ver, é que Lautaro a mí non me gusta, que, o sea, non me parece, nunca me gustou demasiado, verdad? Está Pero no sí que Andorra. creo que é un perfil, sí, está marcando goles, non está facendo mal, pero Un perfil que necesitamos. sí, exacto. Creo que é un Porque- perfil que non hai outro dianteiro do perfil Caza Lautaro. goles. Sabes, tes un Manu Justo en segunda división tamén, pero a min É repescar a Joselu da selección española. José Lu é parecido. Sacalo de salvando aí. as distancias a Borja Iglesias, non? Un dianteiro máis de área, quizáis, aunque Borja non é eso, porque está A mí parece ser máis Joselu a Lautaro que... pode ser. Sí. O sea, parece ese perfil, sabes, de rematador aí... A ver, Lautaro ten cousas, sí Todas que as espaldas, moi. sí que é verdad que Joselu xa estivo neste tipo de situacións. Esa semifinal co Madrid contra o Bayern que a saca el da chistera. E si que é eso, un xogador que ao mellor en octavos de final, en cuartos de final dunha Eurocopa ou dun Mundial, pois Estamos falando que necesitas. foi convocado con España, gañou a Eurocopa con España. Seguramente teña máis... Pode ser. Seguramente teña máis incidencia Sería- Joselu, sería- que estea moi cascado que Ti Lautaro. como ves, Sería o Timo? primeiro xogador en gañar unha Eurocopa con dous países diferentes. Sí, correcto. Habría Non sei, Pois non sinceramente, sei. ahora Habría que ir á pensando, hemeroteca. sendo sinceros, non sei a que nivel está José Lu ahora mismo en Arabia, pero Eu tampouco. penso que Supoño que a mal nivel. pero Sí. penso Non que a hora de facer ahora pénsalo e dis, con a quen levas a unha Eurocopa, a José Lu ou a Lautaro de León? A Joselo ou a Iago Santiago? Pois Iago Santiago fuera. No, Iago Santiago no. Iago Iago Santiago é un Santiago tipo sería que por Dro, Sae para da, min. ten 22 anos. Sae da canteira do Tottenham. Sí, dame Despois igual. de marcharse Iago Santiago Joselu foi da do moito Madrid. Pero non están, pero non estou comparando ahora a Joselu con Iago Santiago. Estou comparando a Iago Santiago con Lautaro de León. Vale. Iago Santiago é un extremo que vale para xogar nos dous lados e vai nos dar moitísima polivalencia arriba, moita verticalidade. Que tamén te digo, dese perfil temos máis xente. Claro. Mella, Moita Pablo xente. Durán, Incluso Hugo Aspas, Álvarez, Listo, Aspas incluso. listo. No, Brais Méndez, Hugo Álvarez, Luis non, Chacón. Hugo Álvarez Sí. non vai ir ao espacio. Luis Chacón está xogando detrás dun punta. Sí, Iago pero- Santiago pero é é un extremo extremo. ao Hugo uso. Álvarez non vai ir ao espacio. Sí, sí, eso tamén me dices. Acabas de dicir. Hugo Álvarez é un futbolista máis de toque, máis de ir ao pé, non é un futbolista en grandes esforzos percorrido longo. Estás dicindo Non estou de é acordo un contigo. futbolista rápido que vai ao espacio. Sí, Hugo moi Álvarez. rápido. Sí. Yo creo que sí. Bueno, A ver, non A ver, estou de tamén- acordo. eu mira, Iago Santiago Hugo Álvarez é un futbolista que lle gusta xogar máis por dentro, que lle gusta entrar hacia dentro, non un futbolista que Hacia vai dentro desbordar, desde fora. Non vai desbordar dende a velocidade, desborda dende o regate, dende o control de balón. pero mira, para min Iago Santiago outra cousa, e aquí non estamos falando de meter a Joselu para quitar a outro dianteiro, non para quitar a un extremo. sí, pero o sea, partindo do debate de Joselu por Lautaro, para min o debate que sale é Iago Santiago por Miguel Rodríguez ou Dro. Porque Pero metemos a Joselu por Lautaro, non? Eso fijo. Sí, sí. sí, Vale. Pois agora se queredes cargaros a Iago Santiago, para min debe ir seguro, porque está en primeira división xogando agora a bon nivel despois de recuperarse da súa lesión de rodilla. O ano pasado en segunda fixo moi ben co Elche. Un seguro para Sarabia, no Elche, pero bueno, se sabemos máis que Sarabia, cargámonos e metemos. pero No. Que dictador eres. Qué burrada, tío, qué burrada. A ver. É dictatorial este tío, A ver, Sempre uno máis que será. se queredes, cargámonos a Iago Santiago, un tío que foi reclutado para a Premier League cando era un rapaz, e metemos a Miguel Rodríguez. Ti cargachiste hai nada, quero recordar a Denis Suárez, non? Non me carguei a ninguén que A non, Dani Barcia. non estivo metido en ningún momento. Denis Suárez tamén estivo reclutado para unha gran canteira de fútbol inglés. Hai canto. Dime cando fichou Denis Suárez polo Manchester City. Pois haberá 13, 14 anos, non sei. A Estivo ver, ou non a ver, estivo? Ahora en serio.
vamos na mesma línea. Non moito, Ahora, se non queredes, cargámonos a Iago Santiago e metemos a Miguel Rodríguez. Estades todos de A ver, acordo? eu Non é unha ditadura. Que está dicindo de meter Miguel Rodríguez? No, eu dixen Eu de Miguel Rodríguez que o non debate Mou para mete min aí, Mou mete o dedo. No, eu para min o debate nese último posto do ataque para min está entre Iago Santiago, Miguel Rodríguez e Dro. Eu defendo a Dro. Eu a Dro non o traio. Eu dixería así, creo. Eu adoro seguro tamén. Metedes a Dro? Sí, é a Iago É que Santiago. eso, o sea, A Iago Santiago non, metedes a Dro. Eu meto a Dro, xogador de Champions, indudablemente non é o mismo xogar contra Haaland que contra... Estás escutando no, o que pero está dicindo? a ver, Xogou Champions, Dro valeche para xogar pola banda, valeche para xogar de media punta, valeche Ten sensibilidade, Dro. É un tío sensible con balón. É un gran xogador, tío. É un xogadorazo. Vai marcar un eu creo que é un diferente, É o xogador que máis ilusiona quitando Pero eu non- Pero- a Lamine Yamal a Can Barça e eso non está calquera capacitado para facelo. Eu non o cambiaría por, eu, en todo caso, cambiaría por un dos do medio, correcto. E non o faría, por un dos do Río non o cambiaría. Eu estou de acordo totalmente con Vieito. Pois estamos dos dous. Que facemos? Pois eu cedo se queredes, Bueno, pero vai. así non imos a ningún lado. Porque é que a min faltan extremos, de verdade vos lo digo. Temos extremo de verdade. Mella. pero escoita. E probablemente Mella neste equipo Pero meu, teña que xogar carrilero dereito. Pero meu, meu, xa logo- teño dous carrileros por fora. Claro, é que tamén é esa, o compensado sea, con un 3+2 dentro. Vale, Perfecto. vale. Sí. é que tamén é Non esa, quero o sea, extremos, non quero figuras fora. Tú mira o perfil dos carrileros que convocamos. Exactamente. Solo menos Johnny, como mellor un perfil un pouquiño máis defensivo, Un pouquiño. un pouquiño, Bastante. un pouquiño Porque bastante. porque pode xogar de central. Claro. De feito vai ser empregado aí no Pero posto despois, de Javi. carreras ofensivo a muerte. Carreira ofensivo a muerte. Angeliño ofensivo a muerte. Lucas ofensivo a muerte. Eu creo que ao mellor non necesitamos tanto un perfil de extremo puro. Estou de acordo como contigo, podemos Eros. necesitar un tío por dentro. Estou de Hai que acordo. ter tamén como tiña... Estou moi de acordo contigo, Del Eros. Bosque no seu día, non? Cando tiña a Navas e a Llorente para meter nas segundas partes e cambiar as cousas. Exactamente. E eso tampouco está de máis. Por eso un Eu drop. deixaría así. Vale, sensible. perfecto. Entón, cargámonos a Iago Santiago e cargámonos a Lautaro de León para meter a José Lomato e a Dro Fernández. Adro Fernández. Perfecto. Pois repasamos convocatoria rapidamente. Veña. Non sei se tedes por aí porteiros serían Fran Vieites. Unha pregunta, perdón. Quen vai dirixir todo isto? Ah, claro, temos que decir quen vai ser o adestrador. Vamos primeiro ás opcións. Diego Martínez, David Vidal, que está de jubilación, Óscar Gil Sanz, ou temos a dupla Mourazos Vieito Baliño, que podría estar A guapísimo. mí falta Fabri nesta lista. Fabri e Luisito. Luisito. Non, eu teño De feito, tándem entre Fabri e Luisito, estaría guapo. eu teño moi claro. Pero tú que Sí, elevas a Chus Baliato. De preparador físico. Eu teño moi claro. Facendo farlex. Teño moi claro. Moi claro, rematadamente claro. Eu Di tamén. aí. Eu creo Quen? Eu diría Diego Martínez. No. xa foi. Non, Eu diría Diego, sí. Ti? Eu levo a Claudio. Home, Bueno, Pero está en contrato en vigor. Porque vai hai que ser mirar o opcións esquema libres. Todos os xogadores teñen contrato en vigor. No, pero Claudio Giraldez. home, si te podes poñer así, le vamos a girar. Pero como non imos levar a Giraldez? bueno, a ver, A ver, evidentemente. antiguamente, ahora xa non se pode, non sei se pode ser entrenador de clube de selección. No, Mira, no Antes FIFA podías. sí, no FIFA podes. Escariolo Podías. foi Pero adestrador por- da Selección Española de Baloncesto e do Esa Real norma Madrid. cambiou hai moi pouco, Eu creo que Por María exemplo. Mourinho estaría María Mourinho es que- estaría encantada de facer unha pequena paréntesis no que facer de Giraldez para impulsar a Irmandiña. Sí. Sen dúbida. A ver, Está Claudio está Giraldez pinta, é o tá? noso home, é o noso home. si está Joder, Giraldez, vale. Que si está Giraldez. Claudio Giraldez. si está Giraldez, Giraldez. Ahora, si non está a opción Giraldez, Non facemos eu confío equipo. en Luisito. Eu confío en Luis. Queda Giraldez. Eu estou de acordo, porque Sí, ademais sí. imos emplegar ese esquema Tapé, un 3-4-3, non? Claro. Perfecto, pois imos repasar a convocatoria de 26 futbolistas. Na portería, Fran Vieites, Rubén Blanco e Diego García. A ver que opinas, Abraham. Na línea defensiva temos a Javi Rodríguez, Álvaro Carreras, Angeliño, Andrés Castrín, Miguel Loureiro, Lucas Vázquez, Sergio Carreira e Johnny Otto. No medio do campo, os 7, Hugo Sotelo, Santi Comesaña, Gabri Veiga, Brais Méndez, Nico González, Damián Rodríguez e Diego Villares. Atacantes, José Lomato, Matú, Borja Iglesias, Iago Aspas, David Mella, Hugo Álvarez, Dro Fernández, Pablo Durán e Luis Chacón.
Eses serían os 26 na lista desta selección galega desta Irmandiña. Que vos parece? Auténtico equipazo. Haberá que- É un equipazo, Equipazo, non? Ahora hai que Eurocopa 2028. Eurocopa 2028 vai ser o próximo sitio. Eu sobre todo medio campo. Escandaloso. Non creo que haxa moitas seleccións Vale. con un medio campo así. Agora, colocamos o noso 11 e despois xa debatimos se realmente esta selección ten potencial para entrar nun gran torneo internacional. Correcto. O noso 11 vai ser o seguinte, en portería, creo que estamos de Moitísima, acordo. moitísimas dúbidas, pero Sí, moitas dúbidas, pero imos con Vieites, non? Fran Vieites, partidos no Betis en primeira, fichou no Leicester City. máis que nada porque debe ser o que máis xogou nos últimos Bueno, Diego García xoga moito, Sí, bueno, pero García, sí. sí, Pero correcto. Outro nivel. Diego García vai ser o noso Pepe Reina, digamos. Pois a mí non me gusta eso, tío. O sea, No, a ver, pero a vez no, pero vai, sabemos que se vai ten axudar que moito xogar, no traballo diario. pero hai que ser conscientes que un tercer porteiro nunha selección casi nunca xoga. O sea, temos claro que Diego García, que Diego García Non vai terceiro xogar por- apenas. É terceiro porteiro. Para min sí. Eu non teño tan claros. Que prefire, bueno, se Rubén Blanco É que se Rubén Blanco ven tocado xa non ven, e traemos Rubén Iván Blanco Millán. leva sin xogar 4 anos e medio ao fútbol. Bueno. Vieites titular. Sí. 3 defensas. É que parece que non estamos na mesma línea. É que non o estamos. Joder, pois así esta selección non vai sair adiante. Xa dimitín cando Vale. Defensa de Dimiteu co 3. da defensa. Johnny. claro. Defensa de 3. Javi Rodríguez, Andrés Castrín e Álvaro Carreras. Ollo. 2 carriles. Aquí pode haber... Eu aí teño unha dúda, tío. Cal é a dúbida, Eros? Contanos. O que pasa é que, claro, hai que meter a Angeliño. Pero... Pois Angeliño xa está metido. No, de carrilero. No, pero que me genera dudas carreras de... Esa posición de ten a central. mallada do Benfica. Asegúrocho. Entón, Sí, sí, nada. defensa de tres Incluso no euros. Madrid moitas veces ocupa ese posto cando Xavi Alonso fai algunha cousa extraña. O sea, non Álvaro Carreras ten xogado aí, non? Non sei, non vexo Madrid, a verdade. Sí, Vale. creo que sí. Vale, 2 carriles Eu para sí que faría un cambio, Cal? O central de dentro. Castrín? Sí, A quen metes? a Loureiro. É que eu iba por aí. Loureiro Eu, para por min, dentro e Castrín Necesitamos e izquierda. altura, necesitamos un futbolista de altura. Castrín ao final é un gran xogador con que cantos partidos leva en Primeira División 5? 6. A min gusta. 6. A min tamén, Por A eso- mí encanta. Por eso convocamos. Non Eu é non se supoñería carreras aí no centro. no centro. Non, E a Castrina é o mellor No, de equipo. porque o do centro É o mellor de equipo, é como Álava en Álava, como vas a poñer a Álava de medio centro. Vai ta Austria, a ver de que xoga. A ver, eu creo que así está ben. Eu creo que non. Ti prefires eu compro esa opción. Vexo sí tamén, Sí. sabes, non hai fallo. Eu creo que non. se Sentimos a moito. dúde de xogar por dentro ou tal, No. o mellor por dentro. sabes. Castrín aí de mariscar un pouco a De feito, parece unha barbaridade o que estás facendo. Vexo a posición perfecta para Loureiro, sinceramente. É que a min Joder, pasábame pero a min gustame, pareceme genial meter aí a Loureiro, pero creo que me quedo con Castrín. Ah, eu non. Como A min- suplente, Loureiro pode ocupar calquer posto na línea defensiva. A min Ou como Castrín, titular. Non está xogando nada no Sevilla porque Gusta. inventaronse aí a marcado, pero Sí, sí. pero a min Non gusta pisa o Castrín. campo, A min- Non pisa o campo. Tivo aí ahora porque non. baixou- Pero ao baixou- principio de Liga xogou moi ben. Sí, se xogou empezou a eso, sentar 5 porque- partidiños, xogounos. moi ben. E baixou ao filial e agora volveu a subir ao primeiro equipo. A min Queda así. A min solo, o sea, tamén me planteaba a dúda Mou, pero poñendo a carreras de carrilero. Si non, quédome con esta opción. Vale, pois queda así porque no carril esquerdo temos a Angeliño e no carril dereito, que aquí pode haber algunha discrepancia, temos varias opcións, porque podemos meter a Carreira, a Lucas Vázquez, a Johnny Otto, a Loureiro, hai varias opcións. Eu no carril teño dereito. super claro que ten que ser Sergio Carreira. Eu creo que tamén. Carreira ou Lucas Vázquez, pero quédome con Carreira. Uf, é complicado. Carreira. Creo que Pa che pode... min Johnny. Eu Johnny, sin duda. Uf, non ten, é que hacia adiante. Incluso pode xogar Mella. Eu quedo con Hugo Álvarez. Tamén pode xogar Hugo Álvarez. Eu creo que Carreira Ou Mella, Eu creo que Sergio Carreira que vai aportar moito máis esforzo e traballo que Lucas Vázquez. Eu vou dicir Por unha- eso me decido. É un Pero si máis Lucas fiable Vázquez o atrás. único que fixo toda a súa carreira é esforzarse como o que máis, por eso é 5 veces. No, cinco. É certo, ten toda Por eso é 5 veces campeón de Europa. ten toda a razón. Pero do mundo. defensivamente Que lle pasa a Lucas Vázquez? Mellorou, é flouxiño, pero Claro. eu non me vou. Eu pa min é Carreira. Pa min.
Porque además, incluso, se Carreira. pasamos a defensa de 4, Pero A mí bueno, Carreira vai, gusta, vai. pero O- parece tan irregular, tipo tan irregular sempre, tío. Hugo Álvarez, sin Incluso- embargo, é E aí unha temos- opción moi válida. o que estou me dando conta é que son todos Sí, eu xogadores. digo, fixo Sí, bastante. é boa, pero hai todos xogadores moi Pasa que me polivalentes. gusta máis pelos tío. cartos. Eu neste caso voume quedar con Mella no carril, que como está xogando no Depor. Vale, Mella, Carreira. Carreira, Johnny. Johnny, Hugo Álvarez. Habrán desempates. No, un destes. Móllate, tío. Eu é que a opción Mella Un momento que... Antes de nada, quero que respetes as túas orixes. Ourensán, Sergio Carreira. Johnny Otto. Mella. E Hugo Álvarez. Eu... Quizá tamén por tema de xogar e telo visto nesa posición. Hugo Álvarez. Cando era desde pequeno era a Hugo. Pois veña, inventamos a Hugo que nin o mete Giraldez aí, pero nesta ocasión na selección vai no meter. vai Ah, no sí, meter. a veces pon, ¿no? Sí, se compón, Por exemplo, no partido que non estivo nada acertado contra o Niza, que o quita no descanso, xogando Sí, de... pero desde que Giraldes está no primeiro Xa equipo xogou máis meto veces, na que línea de razón. 4 tanto por izquierda como por dereita. Sí, sí. Estaba sempre pola banda. O que Sí. pasa que normalmente pola esquerda. Sí, por eso. Claro, porque por la Vale, dereita sempre. está Mingueza. Gustaríame, que temos hai futbolistas moi polivalentes nesta selección, encántame. Despois, no centro do campo, aquí creo que todos estamos de acordo, en meter Comesaña e Nico, dous mediocentros. Sí. Sí, eu sí. Sí, non? Porque Eu- temos a opción Villares, a opción Damián, Hugo Sotelo, moi interesante. O único que podía mover era a Hugo Sotelo por Comesaña e non o movo porque creo que Comesaña dá un equilibrio moi top. Ou meter a Gabri Veiga un pouco máis atrás. Pero bueno, a min está me encantando. A min Gabri Veiga é que de, é boísimo. como de enganche. Pero mola máis aí un pouco máis. Nico González ten que xogar, non? Sí. Nico está espectacular aparte do E City. Santi Comesaña Está sendo dos mellores. é xogador Champions. Como Sánchez está espectacular tamén na Por Villarreal. Quero Comadró tamén. Dró Quero tamén facer unha xoga, mención a David Goldar, tío, que está no Pafos titular, Ollo, capitán, e non pensamos na línea de defensas, Ollo con David Goldar. Ben pensado, central. moi ben pensado pola nosa parte. Sí, olvidouse, non sei. Bueno, despois, No, de non metelo, digo. vale. Teño dúbidas, No, que A quen queres quitar? Comesaña ou Nico? Teño dúbidas con Comesaña. A quen queres meter? Hugo Sotelo é a miña debilidade feita futbolista. Bueno, xa, a ver. A miña tamén, pero neste Creo caso que vai ser estas declaracións de Marián, non foi Marián, creo que foi o director de fútbol, que dixo que o Celta iba a facer unha gran venta este ano, non? Hugo Sotelo é un tío... Son ele e Moriba. Son dos Eu Sí, creo que a é ver, Moriba a máis ver, a que Sotelo. Ted en conta que este é un 11 orientativo. Despois en partidos a mellor venche Suiza ou venche a selección de Kosovo, vas ter máis posesión e necesitas o Hugo Sotelo, sabes? O sea, eso... Entón, É que- Que preferides? Contra quen xogamos este partido? A ver. Está para xogar a final contra o Brasil. Mira, eu aí Comesaña. Eu o único punto de ao mellor quitar a Comesaña e meter a Gabri Veiga para que sea un pouco máis box to box. Pero entendo que Comesaña que debe ser Comesaña. o 6 do equipo. Equilibrio con Nico. Vale, se estáis todos de acordo, Veña. pois adiante. Pero que tes razón. O Gracias. do Hugo Sotelo, Gracias, totalmente. gracias. Despois Gracias, temos pero- unha línea de tres como xoga o Celta, un pouco pois media punteando algún, outro máis extremo, dependendo un pouco a quen metamos, pois vai ser aí diferente. Temos de titulares a priori, aínda que falaremos agora, Gabri Veiga, Aspas e Borja Iglesias. Intocables. Eu tiña dúbida de Aspas. Eu para min está perfecto, sí. Intocables. Tiña dúbida de Aspas, por qué? Porque no Celta Claudio xa o está empregando máis de suplente que entra no 60, media horiña de calidade, e poderíamos empregar a calquera outro dos que temos por aquí. A ver, Depende a ver, do día. Cabo, nun torneo corto. Tú tes a Aspas. Que prefires, Aspas 60 minutos aos 50% ou 100% de Aspas en 30? Pero non é así tampouco. Outro día, joder. Sí, sí. Na Europa League os dos últimos partidos son titular. Nun É verdade, é verdade. Nun torneo corto, É verdade. como é unha Eurocopa ou un Mundial. E na nosa tesitura non podes deixar o mellor xogador da historia do noso país no banquillo. Tes razón. Tes razón? Simplemente dixen que tiña dúbidas, tío. Logo, como Pero é? a Como mellor é? Aspas está tocado da espada en un partido e hai que meter a Chacón. Para min Aspas é A Pablo Durán. Ao Búfalo, bueno, sí. Para min Aspas é Ou a Dro. totalmente indiscutible neste equipo. Vale, pois entón quedaría así. Pero eu faría un cambio. Eu xogaría con doble punta
José Lomato, Borja Iglesias e No, xogarías eu- Toupala, pero vamos. Eu esas- aí sí que non. Con aspas de media punta. Con aspas de media punta. Gabri Veiga Con ten eses que dous ser tanquetos. Ahora está poñendo moito de media punta, aspas, Outro día sacouse... Con eses dous tanquetos arriba, que creo que de costas son increíblemente vos, ambos os dous. E diferentes, son vos de costas, pero un estilo de xogar de costas diferente. Sí, totalmente. En área somos absolutamente imparables. Injodibles. Nin a Italia de Materazzi e compañía podería despois con aspas para coller ese segundo balón e empezar a deliberar, non? Facer delivery. E Iago cando Aspas. vayas xa 3-0, na segunda parte metes aos rápidos. Efectivamente, metes a mella e acaba o partido. E a Pablo Durán. Eu aí non estou tanto contigo, Hai que xogar porque a creo que Toupala, seguro. si doblamos punta, creo que tes que ter a Pablo Durán para desmarcar a espalda. Para desmarcar a espalda. Non tes un xogador que vaya ao espacio, quizáis Borja máis que José. Borja, máis. Xogarías José Lu con ahora mismo está teso. Xogarías non con pode- Pablo Durán de carrilero logo. No. Pois mira, era outra opción. pero Xogar deste- con Pablo Durán de carrileiro dereito. No, porque Tache moito percorrido, igual que un estilo máis medio. dá traballo. A ver, estaría, pero dime que non estaría guapo un equipo sólido, unha selección sólida, contundente en defensa, xogando xogando o Toupala para somos Galicia, contundentes en defensa. Joder, vamos a ver, con No, ellos. o estilo de Galicia vai ser o estilo de Claudio Giraldez e vai ser o estilo do Celta. E Claudio Giraldez encántalle cando a presión é moi alta esas descargas de Borja Iglesias para activar segunda línea e xogar xa en campo contrario. Co cal eu creo que, bueno, é a miña proposta, vale? Me Iago Aspas unha altura menos e doble arriba con Borja Iglesias e Moi con ben as José Lomato. variantes, moi ben as variantes, pero eu creo que o esquema, a alineación non básica vai ser a que dixen. Hai que repasarla. Como quedaban os dianteiros entón? Ese línea de 3, tridente, digamos, Gabri Veiga detrás dos puntas, con Iago Aspas tamén xogando un pouco con liberdade e Borja Iglesias. Bueno, Como quedaría o 11 para repasar cos furiños? Que xa o repasamos duas veces, non, Abraham? Queda aí, que vai haber unha imaxe. Ahora imos co debate. O debate vai ser Despois se de xogaríamos tanto debate. ao xogar as fases previas, se xogaríamos un mundial. Imos ao mundial, a Eurocopa dase por descontado que xogamos. 16 seleccións UEFA clasifícanse e imos partir da base de que 8 delas, que son as top, España, Inglaterra, Francia, Alemania, Bélxica, Italia, Portugal e Países Baixos, clasifícanse. As outras 8 Bien. imos ver o nivel que hai e imos ver se entramos dentro deste nivel. Eu aquí E para min Bélxica está deixando de ser top xa. Xa, pero Sí. bueno. Teñen un bon porteiro. Incluso, mira, eu aquí fixen unha cousa que foi sacarlle un pantallazo a todos os grupos clasificatorios para o Mundial e engadir a Galicia. A ver onde quedaría. Mira, desta Para ver o e nivel. por que non facemos aquí que é máis fácil? Imos falando selección a selección e imos dicindo se queda se supera Galicia ou non. Veña, É dicir, eu perdín a folla esa. nada, tranquilo. Se quedan fora 13 destas, Galicia entra. Vale. A primeira selección, Dinamarca, eu creo Dinamarca é máis top que Bélgica. É máis top que Galicia. Eu prefiero plantexarnos duelos directos contra esa selección. Contra Galicia, claro. Claro, claro. Dinamarca e Sí. Galicia, para min gaña Dinamarca. Sí, Vai pero- estar moi igualado, pero Pero Dinamarca, por exemplo, para min Dinamarca gana ya Bélgica. claro, bueno, pois Son Dinamarca máis- Mándame moito directamente. gueito que non apoyaras a miña idea de doble punta, A verdade que me Non dixe nada, pero non me disgustou. Bueno, estamos co debate. Mou. Dinamarca. Para min temos nós mellor equipo. No. Si gañamos ya Dinamarca, xa entramos. A ver, como era? Dinamarca-Galicia. Dinamarca-Galicia. Imos pensar que Galicia... Xogamos fora. A ver. Eliminatoria a doble partido. En Doble Copenhague, partido. en Copenhague. En Copenhague. Sí. No, en campo neutral, en Roma. A ver, Dinamarca... En campo neutral, no No, Bernabéu. Dinamarca entra. Suiza entra tamén. Suiza é Suiza unha sí que é pedazo de mellor- mellor selección. selección. Vale. Suiza Hai que é moi sólida atrás, creo que sería moi difícil para nós. Vale. Turquía. Peor para min, claro. Podemos tachala. Turquía Temos que seleccionar 8 xunto a Galicia, o sea, 7 e Galicia. O sea, Dinamarca. Turquía. Eu creo que a Turquía competimos Deixámola en stand-by, vale? Efectivamente. Suecia. Vexamos riba. Eu creo que ti presupuñeches moitas cousas con Italia, Italia nos grandes torneos últimamente non se clasifica. Se caga, Pero como que non se clasifica se Le- gañou a Eurocopa a última anterior a España ganou Sí. ganou Leva Italia. desde ao Mundial 2014 sin A ver, sin estamos competir, falando entrar. non estou é que non así non se pode.
Vamos ir polas malas. Kosovo. Ganamos. Tachao. Kosovo ganámoslles. Que teñen a Muriqui algún percebeiro. Non ten nada. Eslovaquia. Se ten o Muriqui só non ten nada. Eslovaquia non ten a nadie. Non ten nada, fuera. República Checa, venga. Nada. Patrick Schick. Non saben competir. Patrick Schick é moi bon dianteiro. Coño, tamén Sí. moi bo Aspas, Borja Iglesias. Fuera. A ver, a min pareceme que lles ganamos. Eu creo que temos o mellor equipo que calcara destes. Gales, fuera. Moi competitiva, Non está, dende que se marchou Gareth Bale e No- Ramsey non son O que non sei é por que metiches a Rusia. Bueno, fuera. Porque non está... Federación Rusa. Estou pensando xa que vai acabar a guerra, Eros. O gallá. Bueno, Vaya. Eslovenia. Eu penso que o Black e... Mal. É xa, porque arriba non ten moita O Black non está ten en activo, Cuidado con Creo que o Zamora da Liga, se non me Cuidado con Dis. Sí. Cuidado con Eslovenia que ten a Benjamin Sesko. Bueno, chavales, creo que xa estamos dentro. No. Bueno, Hai que- Hungría de Tacho, Esbosalai. tacho, que Tachamos, non? Somos mellores. Serbia. Tacha tamén. Sempre competitiva. Serbia sempre ten bons equipos. Pero non Eu comigo compiten. ao revés. Ao Sempre ten revés. bo equipo e nunca compite, macho. Saca de aí. Exacto. Porque cando se clasifican dan sempre unha pena. Eso é Nos porque mundiais, na non? zona esa de Serbia, Kosovo e toda esta zona. Os Balcáns. Olvidóusenos, parai. Que se nos olvidou un porteiro. Milinkovic Savic. Non me contes películas, se vai convocado No, con Serbia. naceu en Galicia. En Ourense, para ser exactos. Pero non vale. Ademais está... Continuamos. Sí, iba a faltar yo respeto a Milinkovic. Austria é boa selección, ves? Tacha. Tacha. Para mí peores. A mí a única que é superior é Suiza, creo, Xa te podes... Ou No. Croacia tamén. Croacia e Noruega tamén. Esas tres. Croacia, vale. Croacia, Eso, Noruega, Croacia, Dinamarca Temos e que ir por orde, Suiza Temos que ir por orde. Escocia é boa selección. Para mí peor. deixan stand-by. Eu creo que nos pasan por riba. Bueno, mira, sinceramente, o que está claro é que entramos dentro das 16. A ver, no hai- top 16 de Europa, Galicia entra. Pero sí, pero discutimos un a un, que me fai gracia. Vale. Temos Noruega con Haaland. Fuera, Esco- botan. Estamos en Noruega, ahora, vale. Noruega ten moi bo equipo. Eu creo que os comemos. Pero mo vai ao contrario A ver. sempre. Noruega sí que é verdad que Odegaard, Haaland Creo que Arnes- Loureiro No, ten bo equipo. Podes mirar, ten chavales novos. Loureiro Orlov, ben pegadiño a Larsen. Haaland, se lo come. Joel Lago. Se estive Joel Joel Lago Lago non vai nesa convocado. convocatoria, buah, No, non pasaba. A mí En serio? Noruega parece unha selección aparte de futuro, que ten Creo que chea de chavales novos. Sí, no, a ver, teño equipo. Nah, Cate, Noruega mate. ímola a poñer por enriba. Sí. Ainda que lle eu- podes gañar, evidentemente, un Sí, partido. eu creo que Galicia é superior. Pero Noruega bo equipo tamén, Vale. Poñería as cousas difíciles. Vale, nada, Ucraína, Grecia, Polonia, Irlanda son seleccións que a priori podeslle competir e incluso A ver, a priori gañar solo. Grecia e Irlanda ganaslle fijo. E Polonia, pois ahora mismo pois pasa momentos malos. Sí. Así sí, eu que- creo que pasamos, Galicia Eu penso entraría. que sí. Sin demasiadas complicacións. E ahora, rápidamente, unha conclusión. A onde chegamos no próximo Mundial 2030? Eu creo que vamos chegar antes que México a xogar un quinto partido. Eso, O que serían cuartos antes, ahora octavos. Eu creo que octavos tamén, Fácil, e se tes sorte, coleste. Eu cuartos, vou dicir. Octavos eliminamos a España, cuartos, bótanos. Todo isto baixo A Noruega, claro. baixo a batuta de Giraldez, co equipo que hai e que, bueno, Galicia oficial, a Irmandiña. Ti que opinas? Eu opino que octavos e con sorte meteste en cuartos a darlle algún susto a algunha das grandes. Ti? Ti eres un pouco negativo con Galicia. Eu creo que quedamos en grupos. Pero bueno, creo que ten moitísimo mérito que un territorio pequeniño como o que somos consigamos clasificar para un mundial e despertar a ilusión na xente seguidora da Irmandiña. Pero bueno, pareceme un nivel demasiado para nós. Sí, pero bueno, Somos tan grandes como Uruguai, máis ou menos. correcto. E mira ti Uruguai, 2 mundiais. Sí, pero ali É que faltaron moitos xogadores por pescar, creo que Ali ten os xogadores unha... nacen algo dos árboles. Debaixo das pedras, máis. Sí, Creo sí, que é sí. unha enfermedade o fútbol ali instaurada. En América en xeral, entonces pois. Pero En é Galicia que- pasa o mesmo. É que en verdad si metemos a Milinkovic Savic, a Ricardo Rodríguez e a Vargas, Pero como vas cuidado, meter ao muerto de Ricardo Rodríguez? En 2030 está Lateral zurdo, aparte, que temos 40. está criando malvas en 2030. central zurdo, Por ahora favor. no Betis. Ricardo Rodríguez con 50 anos é a un mundial. Ata aquí, non? Sí. Sí. Que deixen os comentarios a xente que nos poñan cal sería a súa convocatoria, en que están de acordo Se e que non non. esqueceu alguén, que pode ser. Pero por favor, facedeo. Facede as vosas convocatorias, porque
É jodido, A mí o sea... desperta me interese. É que mira, distes vos conta do que discutimos, de como nos... Bueno, sobre todo non, eu que me enervei un pouco. non estamos... Imagínate ser seleccionador de verdade dunha selección Ten que ser moi complicado. potente como Galicia No, neste caso. intentando ser coherente, non somos uns inútiles, sabes? Sí. Fomos coherentes. No, para nada. Ti O intenta máximo posible. darlle un pouco de coherencia, de coñecer ao xogador, de esta personalidade, esta outra, de que quero de ti, que non quero. Nós somos aquí 4, como se chama? Frikis. Manager, como é? 4 mataos. Non, que xa, o fútbol manager. Football manager. Pois, Eu pensei en todo, mou. Por Pois- eso quería convocar a Iago Santiago. Non me fixeches caso. Olvidaste de Droek. Nada, deixamos aquí o vídeo, que deixen os seus comentarios e moitas gracias por vernos. Galiza De aquí ao Mundial. daqui ao Mundial. Ao Mundial. Ninguén nos frena, E viva como sempre o fútbol. Que máis? nos gusta.